O alcalde tratou de xustificar as principais razóns que o levan a presentar agora uns orzamentos municipais, apenas a un mes do remate do ano. Segundo el, unha delas sería o feito de poder adecuar as contas á realidade dos gastos do actual exercicio. Non aprobar o que significa, por unha parte, quedar con non poder utilizar 900.000 euros, 970.000 euros do PIE do Estado, que terían que incrementar, pois seguramente, o remanente do ano 23, pero, sobre todo, no plano das obligacións, sería ter un compromiso non cumplido cos funcionarios do 1,5%, non cumplir co que son as novas prazas previstas da RPT na súa consignación, e, por outra parte, seguir debéndolle a gas natural ou a quen sea, en este caso, o transportador da enerxía, a Fenosa, todo ese coste do que non temos partida. O feito de poder dispor dun orzamento permitiríalles tamén poder aumentar as partidas para o servizo de axuda no fogar e o comedor escolar, así como tamén dar cumprimento a diversos acordos plenarios que foron aprobados en respaldo económico. O que cambia dos presupuestos con respecto a un presupuesto prorrogado serían o poder aumentar 105.000 euros para o SAF, es decir, o servicio de atención que temos domiciliaria, máis de 20.000 euros para as axudas de comedor, que tamén creo que é unha cifra importante, dous compromisos presupuestarios que tiña o Concello debido a acordos plenarios, como é o estudio da carretera que vai entre Frións e Xarás, que foi solicitada en este pleno, o que é o monumento en homenaxe a aqueles represaliados ribeirenses na contienda civil do ano 36, e unha axuda extraordinaria de capital para poder acceder á compra dunha nova trainera ao Club de Remo. Razóns todas elas, segundo el, suficientemente importantes, polo que apela a responsabilidade de todos os grupos para poder aprobalos. Que eu espero da responsabilidade dos grupos para facer o que, en lógica, facemos na nosa casa, que é adecuar o que levamos gastado do ano 22 aos ingresos que temos o ano 22 e, polo tanto, deixalos sin deudas.